Este é o teu sinal. É a mensaxe que se pode ver nas rúas das zonas de ocio nocturno da cidade da Coruña para concienciar de que hai que divertirse respectando o dereito ao descanso. Educación e respecto e civismo, non? Se alguén non o ten claro, pois bueno, un recordatorio non está mal. Una cosa no quita la otra, que puedes ser una zona de ocio, pero igualmente también hay que respetar que hay gente que vive que también necesita descanso. Non creo que as pegatinas no chan cambien eso, pero bueno. A campaña esténdese onde hai máis actividade hostaleira e se concentra maior número de persoas. Yo creo que está muy bien, también podrían hacerlo en otras zonas, ¿no? No solo en el centro, para que tenga el privilegio la gente de aquí. A iniciativa é froito de meses de diálogo entre o Concello, Hostalaría e asociacións veciñais. O obxectivo, acabar cos berros, o consumo de alcohol na rúa e manter limpos os espazos públicos.